estamos aquí diante dun carballo. O carballo é, como dicen por aí, fora hai alma, como o porco. Aproveitaselle todo. Dende as landras, precisamente para o porco, ou para os máis pequenos, pois facer argalladas en forma de xoguetes. Entón, vemos aquí que o carballo, pois, bota unhas boliñas máis ou menos grandes, dependendo de como sexan feitas. Explícome. Estas son cocas, que noutros chamanlles bugallos, bugallóis, carrabouchos, carrabouxos, cócoras, crocas, etc. etc. Ten multitud de nomes ao longo da nosa terra galega. Noutros lugares, xa máis próximos ao mundo castelán, pois chamanlles agallas. Ben, esta coca é feita por un bichiño, un insecto, que fai unha deposición aquí nos rebentos e o carballo pois fai como unha reacción en forma de bola, igual que nos pasa aos humanos cando nos cravamos cunha espiña, botamos unha boliña, unha boxiña cun pus, non? Pois isto é unha cousa parecida. Isto despois, dentro desa deposición, sai unha larva, e esa larva convértese en mosca e sai por un burato que se fai na propia coca. Ben, o xoguete que nos atinxe hoxe pois vai ser o de facer unha curuxa cunha coca de carballo. Entón o primeiro que temos que facer é, obviamente, pois coller a coca. Collemos a coca, sacámonos de aí, e vedes que ten uns peliños que lle salen aí para arriba, como se fose un peinado así moderno. Entón o que temos que facer é pois utilizar algo para secar. Ben pode ser unhas tesoiriñas, ben pode ser unha navalliña que nos axudarán os maiores a saber manexala, ou mesmo pois poden incluso eles facer. Entón vamos sacando pouquiño a pouco estes picos para que non nos lastime a hora de accionala despois. Ben, esta aínda non lle saiu o bichiño de dentro, entón, por calquera lugar da barriga, pois facemos, senón xa aproveitaríamos o propio burato da coca. Entón, é simplemente coa punta da navalla, xirala de xeito rotatorio ata facer un buratiño, bueno, xeitoso, para que despois nos podemos baleirala ben baleiradinha. Ben, como vedes, ten aquí un miolo, unha especie de esponxa, que temos que ir sacando de dentro pouco a pouco. Para iso, o mellor é ir provistos dun arame ou de algo punzante e duro que non lo poida sacar. Vou empregar o máis cómodo e consiste en meterlla aquí dentro e ir xirando paulatinamente ata ir sacándolle todo isto. Temos que ter moito cuidado porque a capa que ten a coca pola parte de fora pois é moi brandiña, entón se non vamos con un xeito así sacándolle pouquiño a pouco, pois podemos facerlle un furado en calquera momento e coésanos por aí o aire e xa non fai o efecto que queríamos buscar, que non é outro máis que o de imitar o son da curuxa. Ao final temos que botarlle uns pequenos sopridos por aí para que nos saia todo. Canto mellor ou canto máis limpiña quede a coca por dentro, pois mellor soará. E despois, claro, tamén en función da cavidade do grande ou pequena que sexa a coca, pois o son vai ser distinto. Vedes que para soprar hai que achegar ben a coca ao labio inferior e soprar para baixo, para dentro, si?
Ben, se fosen moitas máis cocas, pois o son sería moito máis espectacular, e se o facemos contra a noite, incluso podemos ir por medo facéndolle unha broma a calquera. Ata aquí foi todo.